Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pilar Lueiro García, concelleira de Deportes de Santiago de Compostela. Moi bos días, Pilar. Hola, moi bo. Bueno, primeiramente, gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato galego infantil Copa Cadete. O prazer é meu, moitísimas grazas a vos por convidarme. Bueno, Pilar, pois nada, hoxe aparte de facer este pequeno acto, non? Desafortunadamente que tivemos que facer, tamén é o día 8 de marzo, o Día Internacional da Muller. E nada, para nós é un placer pois que o noso campeonato se realice neste día para dar visibilidade pois a igualdade e o papel da muller no deporte. Bueno, sabemos que non somos os únicos porque aínda onte realizouse aquí tamén un partido de fútbol femenino para reivindicar esta causa e, bueno, no que ti tamén estiveches presente. Sí. A ver, é un día para conmemorar, é un día de festa, pero tamén é un día para poñer en valor todo o traballo das mulleres. Houve mulleres que nos precederon e mulleres que nestes momentos tamén están facendo, abrindonos camiño, pero hai que seguir abrindo portas. Entón, o día ten que valer para iso, para homenaxear, para celebrar e para recordar a quen nos abriu camiño. Totalmente, Pilar. Bueno, ti crees que nesta causa o deporte é beneficioso para lograr un clima de igualdade e de inclusión? O deporte sempre é beneficioso para todo, para a saúde, pero principalmente o deporte, non podemos esquecer que o deporte tamén é unha maneira de conciliar, e as mulleres moitas veces piden momentos de conciliación, momentos tamén para desestresarse, e o deporte é a mellor medicina. Totalmente, totalmente de acordo. Que, bueno, ademais do deporte en xeral, non? No noso karate, no noso caso que o karate, temos un gran trasfondo de valores nos que se inculcan aos nenos dende moi pequenos, valores como o respeto, o compañeirismo, entre todos e todas, e a igualdade. É algo que xa traemos desde a base neste deporte. Efectivamente, o karate ten uns valores que debían traspasar máis alá do que é o karate, non moitas veces a xente unha loita, pero é unha loita en igualdade, é unha loita pola igualdade, polo respeto, o que ti decías, son valores que debían de ser transversais a todos os eidos da vida. Porque ao final, bueno, temos aquí pois moitísimos competidores neste campeonato que vemos pois como compiten entre eles, non? Cun gran nivel, finais moi reñidas e, sin embargo, é saír do tatami e todos son amigos, todos se saúdan, se abrazan, se alegranse dos logros dos seus rivais e de si mesmos, non? E iso é un punto moi importante. Sí, a ver, o combate está no e logo despois poucos deportes rematan cunha competidores e as competidoras. Polo tanto, xa digo, é un valor a engadir en todos os deportes e xa digo, en todos os factores da nosa vida. Efectivamente, bueno, ademais, un puntiño positivo máis que lle poderíamos dar ao karate é que nas categorías, entre categorías femininas e categorías masculinas, hai moi pouca diferencia en inscripcións, non? En deportistas federados, xa que noutros deportes notase unha gran diferenza das categorías femininas e masculinas, bueno, aquí non temos ese problema. Eso non se dá precisamente noutros deportes como o karate, que xa veñen a inscripcións de igual a igual desde ben pequenos. Bueno, pois loitando, traballando, digo, abrindo. Bueno, nun día como hoxe non poderíamos ter nomear as nosas dúas deportistas compostelás, que son Eva Rodríguez Loredo e Ruth Lorenzo Couso, que, bueno, aparte de ser compostelás, son dúas mulleres referentes no deporte e dúas figuras moi importantes na nosa federación, xa que contan con números nacionais e incluso internacionais. É un orgullo para a cidade, un orgullo. Realmente son un máximo referente do papel da muller no deporte e, bueno, amosan o karate no seu máximo esplendor, poderíamos dicir. Son os referentes, estas nenas e nenos, pero sobre todo nenas que están teñen que mirarse neses espellos. E, bueno, Pilar, ti como muller compostelá de toda a vida, non? E como concellera de deportes, supoño que será pois todo un orgullo contar con figuras como Eva e como Ruth, e con un concello tan concienciado, non? Na causa da igualdade na muller no deporte. Con este día, como podemos amosar con diferentes
mostras, non, da importancia que ten o 8 de marzo. A ver, nos desde a Concellería de Deportes, o noso principal é darlle visibilidade a aqueles deportes e a aquelas deportistas, sobre todo femeninas, que non lle dan a súa cabida nos medios, lle dan o seu, bueno, o mérito que elas merecen. Pola igualdade, efectivamente, somos un goberno comprometido coa igualdade, non en van, e tamén concelleiro de igualdade, avanzamos, pero temos que seguir abrindo portas. Totalmente, continuamos na loita e no camiño que é importante, avanzando un pouquinho cada día. E, bueno, dende a nosa federación, pois eso, gustaríanos tamén aportar o noso gran de area, non, a esta causa tan importante. Así como, bueno, Pilar, como agradecerche hoxe a túa presenza aquí neste campeonato, que para nós é un placer terte nos nosos campeonatos en Santiago. Bueno, prazer é meu, moitísimas grazas por terme convidado e que todo saia ben, un día de festa, un 8 de marzo, como xa dixen antes, para conmemorar e reivindicar, pero tamén festexar, e nada, que viva o Día Internacional da Muller e que viva o karate. Totalmente, Pilar. Moitísimas grazas pola túa entrevista. Bueno, verémonos no próximo campeonato aquí en Santiago. Sí, señor, en un pabillón totalmente renovado, veredelo para o ano cando volvades, veredes que o pabillón é outra cousa. Polo ben, para conciliar e para que o deporte teña o lugar que merece. Genial, Pilar. Pois estaremos expectantes no próximo campeonato. Moitas grazas. A vos.